Multiusos Fontes do Sar e Complexo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Moi boas noites, que tal están? Benvidos un día máis ao noso programa de deportes. Hoxe imos falar da SD Compostela. Primeiro, do primeiro equipo masculino, porque esta mesma tarde coñecemos a unha nova fichaxe para ese primeiro plantel. Trátase de Marcos Suárez, que procede do Narón. Agradecer el comportamiento que en todo momento ha tenido mi antiguo club, ¿no? El Narón, que desde el primer momento me ha intentado facilitar la salida. Sé que a nivel personal hay muy buena relación entre los dos clubes. En todo momento siempre ha habido buena intención para que yo pudiera salir del club y venir a un proyecto ilusionante que me apetecía. Tuve mi pequeña espinita que me saqué cuando estuve en el Ciudad de Santiago, ¿no? Dentro de lo que cabe, bueno, era un proyecto que en aquel momento nacía, que intentaba suplir un poquito el vacío que por motivos, bueno, deportivos, económicos, había dejado Compostela y bueno, dentro de lo que cabe, no es lo mismo, pero sí que había quedado un poquito, pues, lleno, ¿no? Ese vacío. Esto es totalmente distinto, ¿no? La masa social que tiene el Compostela y lo impregnado que está, y sé de buena tinta que la directiva está intentando volver a encauzar ese camino. No, porque tenía contrato con el Narón, ni busqué ni intenté salir, estaba a gusto allí, se dan las circunstancias para seguir allí y la verdad es que tampoco hubo ningún acercamiento ni ninguna intención. Si lo hubiera habido, se hubiera pensado. Si te digo la verdad, es algo que hace años sí que me preocupaba, pero que ahora no. Lo que me importa es que el equipo gane los partidos, colaborar. Desde luego que si meto 20 goles, pues será mucho mejor para el equipo, pero lo prioritario es el grupo. El grupo debe ganar, debe conseguir victorias y desde luego que pasa porque los delanteros metan goles, desde luego pero yo lo dije o lo llevo diciendo desde hace a lo mejor 10 años, yo cambio meter ni un solo gol porque el equipo consiga el objetivo que quiere. E seguimos falando da SD Compostela, pero neste caso imos ao equipo feminino. Se temos a unha das integrantes deste equipo aquí connosco no plató, trátase de Miriam Salmonte. Miriam, que tal? Benvida. Hola, buenas noches. Miriam, que por certo tes un nome curioso, chámaste Miriam del Mar. Miriam del Mar, sí. Nome futbolístico, Miri. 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 Sí. Ese nome xa che viña así familiar ou foi unha vez que empezaches No, a xogar ao fútbol? Máis bien familiar. Familiar, sí. xa. Sí. Bueno, dicimos que eres integrante da SD Compostela, ademais xa viñas de antes, xa estiveches a temporada pasada, viñas do Pedras, que foi o equipo que absorbeu a SD Compostela. Como te atopas neste club? Pues la verdad es que estoy bastante cómoda, tanto por las compañeras como por el cuerpo técnico son todos muy, muy, Muy buena gente. Muy buena gente. Fanche sentir ben e sigues a disfrutar do fútbol aí no Sí, sobre Compostela. todo eso, disfrutar, que es para lo que se juega, básicamente. Decía que viñas do Pedras de Santiago. Hubo ese momento no que supoño que non saberíades moi ben que iba a pasar, non? Sí, la Ata que verdad. os colleu Compostela. Lo pasamos un poco mal porque no sabíamos tanto nosotras si queríamos o no queríamos ascender, como que si qué iba a pasar en nuestro futuro. Entonces era bastante, pues, confuso eso. E chegastes ao Compostela, foi un pouco unha salvación, de algunha forma. Sí. Que vos colleran. Sí, sobre todo eso, porque además también pertenecer al Compostela es como un orgullo, ¿no? Saber que ya tiene historia y pues. Iso mesmo che ía preguntar, que significa cando xogades con esa camiseta, con ese nome de Compostela, un equipo que estivo ata en primeira división, sente unha orgullo? Sí, la verdad es que sí, tanto al llevar el escudo, sí, es bastante, te sientes con mucho honor y sí, muy, muy orgullosa. Ademais, ti eres de aquí de Santiago, non? Sí. Non sei si eras, si, bueno, eres moi noviña, tes 19 anos, me decías No. antes, así que esa época dourada do Compostela No, non me cogió. Non che pillou, pero ao mellor non sei se na túa familia ou son Sí, mi seguidores. padre, sí, bastante seguidor y mi hermano tamén. Ou sexa que estarán orgullosos de que esteas aí, non? Sí. Seguramente a teu pai, a teu irmán, a túa familia, naquela época nunca se lle ocurriría. Que chegara a haber un equipo femenino no Compostela. No, para nada. Ni a él ni supongo que a casi nadie. A ti recibiches o apoio sempre da túa familia para xogar Al ao fútbol? principio costó un pouco porque, bueno, mi madre me metía pues a patinaje, a baile gallego, lo típico que se le suele meter a las niñas. Pero bueno, vi que me gustaba más la pelota y al principio me costó bastante convencer a mi madre. Pero bueno, lo conseguí y ahora, tanto si viajamos a Burgos como a León, pues me acompaña tanto ella como mi padre y mi hermano. Ai, ou sexa que agora están Son emocionados, fans non? número uno. <laughs> E o sector masculino da familia xa te apoiaba, só tiveches que convencer máis a túa nai? No, me apoyaba, me apoyaba. Sí. De hecho, mi padre, antes de empezar a andar, ya me llevaba en el cole a las pistas a jugar al fútbol. Ah, bueno, entón xa estabas aí... Xa... O lo odiaba ou me encantaba, e foi que me encantaba. E como conseguiches comezar a xogar? Porque non sei se atopaches equipos, se empezaches como moitas rapazas primeiro a fútbol sala... No, empecé a fútbol sala en un equipo mixto de Fontiñas del barrio. Sí. E dende aí xa soubeches que querías evolucionar sí. niso. Fue después, a los 11 años pasé al Funeraria Apóstol e luego me decidí pasar a fútbol campo. E foi moi grande ese... Ciudad. El cambio, sí, bastante, bastante cambio. Sí. <laughs> Sí, pasar de un campo tan reducido a uno tan amplio y con más jugadores, te sientes al principio muy perdida. Pero adaptácheste ben sí. ao fútbol. Sí. Empezaches no Ciudad de Santiago, que logo foi o Pedras, como decíamos. Sí. <laughs> Foches un pouco... Pero hubo un grupo que se foi mantendo un pouco, Sí, se non? sigue manteniendo. Eso é o que máis che anima, saber que esas rapazas coas que empezaches un pouco toda esa que ilusión. sigo con ellas, sí, la verdad es que es lo que me, sí. E sigues tendo ilusión polo fútbol agora mesmo? Ou a veces cánsaste un pouco co paso dos anos, non sei? No, se sigue teniendo la misma ilusión. Sí? Sí, yo por lo menos, vamos. Ti disfrutas sí. cando xogas? Sí. E cos adestramentos? Con los Se disfruta <laughs> ou non tanto? No, tamén, tamén, sí. Como é o voso plan de traballo durante a semana? Cantas veces adestrades? Canto... Entrenamos tres veces, unha hora y media cada entrenamiento. Bueno, agora estades con Iván, non? Sí, Iván e moi ben, sí. Sí. Iván López, que era o segundo adestrador do equipo masculino, antes de que viñera Freddy, e adaptástesvos ben a ese cambio? Sí, la verdad es que bastante bien sí. Entrenamos, pues sí. Ti eres defensa, lateral, Lateral, ou eras... central, interior, <laughs> de lo que me pongan yo. Como vai isto das posicións? Ti sempre, dende eso, dende o Ciudad de Santiago, sempre xa che puxeron de defensa, de en lateral? el Ciudad de Santiago empecé, bueno, de mi posición natural que viene siendo interior izquierda. Ah, Luego me fueron bajando un pouco, <laughs> pero bien. O sea que ao final vales un pouco para todo, menos Va, como todos menos los arriba. jugadores, <laughs> básicamente. Ni de portera tampouco. E de dianteira tampouco, non? No, bueno, si me pones. Sí, por probar. Tamén. <laughs> En que posición te atopas máis cómoda? De interior izquierdo. Sí. Bueno, por la banda izquierda yo. Agora estache tocando, decías, agora de mesmo? central. De central. Sí. Bueno. Pero bueno, con tal de ayudar al equipo donde haga falta, ¿no? Tamén. Estades na décima posición, levades tres victorias, cinco empates, nove derrotas. Non sei si o valoras positivamente ou se realmente podíades ir mellor. Va, podíamos ir mejor. No estamos en la mejor etapa tampoco, pero bueno, tamén nos perjudica un poco la portería, porque vienen pasando bastantes porteras y también necesitan un poco de adaptación. Pero bueno, yo creo que ahora vamos a empezar ya, este domingo ya vamos a empezar Ides aí a dar para arriba. Sí. <laughs> E cal é o voso obxectivo? Supoño que será manterse, La permanencia. non? Bueno, iso pode estar fácil ou aínda é complicado. Va a ver, se verá a lo largo de la temporada qué tal. <laughs> Hai equipos moi fortes nesa categoría? Va, está el Olivo y el Oviedo, que son bastante fuertes, sí. Aparte o Oviedo, que creo que ten unha boa estructura, non para o fútbol feminino. Ten sí. un equipo importante. Sí. <laughs> Non é como vos que, bueno, aínda estades un pouco mellor adaptándovos a toda a estrutura do Compostela. Sí. Non sei se che sorprende E a algo. la categoría tamén. Tamén, <laughs> sodes novas. Esta é a segunda, conseguiste esa permanencia na temporada pasada. Como recordas ese momento no que... En el de la permanencia? Sí. Buf, estábamos en Zamora y lo celebramos a lo grande dentro de lo que cabe. <laughs> Bueno, que non se poida contar, non o contas. No, no foi tampouco para tanto. <laughs> Non foi locura total. Sería locura se hubiéramos quedado primeras. <laughs> Bueno, pero manterse tamén foi un gran No, logro, sí, non? sí. Para vos. La verdad, sí. E esa primeira temporada, imos a temporada pasada, cando estades é o que a segunda división, podemos dicir, que se fora en versión masculina sería a bomba Bastante, falando, sí. <laughs> Claro, non? Sentes que ao mellor non é tan valorado, estades iso na segunda división, pero parece que sodes El un fútbol equipo femenino afeccionado. en general no suele estar muy valorado, pero bueno, a ver si pasito a pasito conseguimos que vaya cambiando un pouco la cosa. Bueno, xa supoño que teredes como referente, e máis aquí en Santiago todas a Vero, non? A Verónica Boquete, sí. Cando, sí. Una moi buena jugadora y sobre todo persona. Ti coñecíala antes de que comezara a ir tan arriba? Sí, coincidí con ella en el Fune y de hecho fue también mi entrenadora. Ah, bueno, todo. <laughs> Un bo exemplo a seguir. Y tanto. E ti cando comezaches no tema do fútbol, neste mundo, e non sei se te imaginabas pois iso, que ibas a estar nunha categoría de prestixio como No, é esta. la verdad es que, bueno, uno siempre intenta ir a lo máximo, pero la verdad es que no, yo lo único que quería era jugar y O sea, non te imaginabas que ías estar así nunha No. categoría importante, nin nada, non? No. <laughs> E como se vive o mundo do fútbol desde a perspectiva dunha rapaza que comeza a xogar como ti, que che gustaba isto, non querías ir a ballet nin a cousas <laughs> destas, de repente estás no Compostela, estás na segunda división, e como vives ti todo eso? E como compaxinas coa túa vida, cos teus estudios? Va, pues se va llevando como se puede, sobre todo los desplazamientos cuando te cuadra que tienes algún examen, como fue este fin de semana, que tuvimos que ir a León. Pero bueno, se va compaginando bastante bien, si se quiere, se puede. Eu digo dende a perspectiva feminina porque realmente os xogadores de fútbol, os homes poden vivir do fútbol. De Sí. feito, no equipo de terceira división do Compostela hai xogadores que se dedican a iso, son futbolistas, vos non. No, pero hablando personalmente no juego al fútbol para dedicarme a ello. Non queres vivir diso. No. Ti queres desfrutar do fútbol, pero... Justo. <laughs> E que estudias? Derecho. Bueno, sexa que vas ser abogada. Abogada. <laughs> A ver qué tal. Terminaches agora os exames, non? Sí, hoy mismo. Hoxe mesmo. Ves tranquila logo. Sí, sí. Sí. <laughs> Me dicías antes que viñas a Valerianas, digo, bueno, non sei se será por vir A aquí. Valerianas, no, de los exámenes. Bueno, pois xa che vou deixar tranquila agora para que xa poidas descansar, xa te libraches dos exames, das preguntas de deportes. Moitas grazas, Miriam, por vir aquí. A vosotros. E nos despedímonos, vémonos mañá noutro programa de deportes. Graciñas por atendernos.